Bueno, atopámonos con Dosi, libreiro da librería A Imprenta, Amador, Pérez e Hijos. Aí está, Fillos de Amador. Segundo ano, xa? Xa segundo ano aquí, sí. Que tal? Como foi Bueno, o hoxe ano un pasado? momentiño parado. Primeiro falamos do ano pasado. Sí, Como el resultou? Bien, el año pasado bien. Los primeros días un poquito mal, pero después sucesivamente bien. La cosa, bueno, non hai queixa ninguna. Que expectativa tendes para este ano? Expectativa, a ver, seguramente algunhas novedades, por exemplo, en Redondela, nada, de libros de Redondela moi pouco, porque non hai, xa é en primeiro lugar, en galego menos, e depois xa de libros en castelán, así, bastantes, como se suele dicir, as novedades. E depois o infantil, si o infantil é o que máis se move, todo o infantil, todo. Desde aquí o libro de dos bolechas, este que é da Coca, a Coca de Redondela, hasta de todo, un pouco de cada, pero ben, non hai problema. Segunda feira, é fundamental facer unha feira do libro, Sí, máis aquí en Redondela. Xa era unha cousa que se estaba pedindo todos os libreiros daqui, bueno, os que somos libreiros, estábamos pedindo xa facer unha feira, porque en verdad antiguamente a levaban anterior ao ano pasado, estaban levando para as grandes ciudades, non? E depois aquí en Redondela, os pueblos pequenos, que están 2 ou 3 librerías que pertenecemos á Asociación de Libreiros, non nos querían vir por aquí, entón houve que loitar con eles e hasta que deronse conta de que en cada pueblo pues, hai que vender. Cantos anos levas de libreiro? De libreiro, pois vamos na librería, vamos para 67. 67 anos? 67 E que recordos tes desos primeiros anos? Te recordos? Sei tantas cousas. O que se vendía antes de libros, pero ahora xa como vendes de libros moi pouco. Ahora, bueno, pasaron moitos. Ahora é unha pena, bueno, unha pena non. É unha alegría, mellor dito que mirar a eso a xente que estuvo, que comprou os libros de texto e que tal, e ahora xa os miras que son médicos, de todos, non? Que xa teñen unha carreira e que daches contento, polo menos de dicir, coño, mira, o primer libro que foi o Palau o compraches aquí na librería de Amador, non? Que vos vou dicir, é unha maravilla. Porque aquí en Redondela falar da imprenta, a imprenta é a de Amador, non é Sí, outra no, imprenta. bueno, a nos a librería sempre é a librería Amador. Que pasou? Que estuvemos pensando, porque encargaba un libro, entón, claro, ao chamalo por teléfono para que viñeran a recoller o libro, sempre lle dicías, oye, mira, é aquí da librería de Amador. A librería Amador, eu non comprei nada en Amador. No, hombre, a librería de imprenta, na imprenta. Ah, imprenta, sí, eu comprei na imprenta, pero non Amador. E eso, por eso cambiamos. Pero bueno, para fiscales e tal, sigue con Fillos de Amador Pérez. Bueno, que siga moitos anos máis. Moitos máis. A ver se chegamos alá, e canto máis mellor. Digamos que os días fortes é o que queda, non? Sobre Sí, todo venres e sábado e domingo. Sábado e domingo, pois a ver, eu creo que se vende máis o sábado que se venderá máis. Pero estuve falando máis ou menos con todos os compañeiros e máis ou menos. A queixe todos é igual. Un pouquiño xa che dixen o de infantil e tal, pero do demais, moito preguntar, moito tocar, pero non levar. É unha preguntiña xa para rematar. O libro electrónico ti ves que ten... Hombre, o libro electrónico fastidianos un pouco a nós. Eso sí, sinceramente sí, porque aí meten un libro e claro, entón... Pero é moi distinto un libro a un libro electrónico. Libro tes na casa e tes na biblioteca, os que lle gusta ler. E podes cheirar ese cheiro das páxinas. Aí está, o cheiro, eso que é máis bonito. Que mira, outro día me chegaron uns peregrinos ali á librería e solamente entrar empezaron a facer como un cheiro destes, non? E dicía, Dios mío, facía tempo que non cheiraba o libro este que hai, non? Que dicía, a ver, se seguimos moitos anos así. Que siga cheirando por moitos anos. Ojalá, por eso sí. Bueno, os que veñan atrás que vayan collendo, como se suele dicir. Si duramos ahora 67 años, 65, 67, pues, cuanto máis mellor. Tanto máis mellor. Pois moitas gracias, Dosi, e nada, que as vendas que sexan o mellor que poidan ser. É unha pena que en Redondela que non publiquen, que xa foi o que lle dixen ao alcalde, que non publique un libro de Redondela, un libro de Redondela que non hai. E aquí hai moitas historias de Redondela que é unha pena. Había, por exemplo, os libros da illa de San Simón,
o de Orge, non? Si, o de Orge. É unha maravilla de libro, porque moita xente me ven a pedir libros, por exemplo, da Illa, pero non hai, non hai. Refíreste ao libro de Illa De de Orge San Simón? Quinteiro, o que sacara, o de Orge Quinteiro, que yo publicara, o primeiro que yo sacara fora a Xunta, ou a Diputación, e depois yo sacou a Diputación. Me parece unha cousa así, primeiro en castelán e depois en galego, pero bueno, era o mismo, non? Pero un libro digno de verdad, que se podía reproducir aquí, que se vendería moi ben, e principalmente para o turismo que ven a illa, que fala desde que foi a illa aos primeiros hasta a Guerra Civil, non? Entón xa todo ese tempo o libro que estuvo aí metido. É unha pena que non exista aquí en Redondela un libro da illa ou de Redondela. Había, mira, vendeuse unha maravilla que cando fora 25 anos de Mundo Cal, de fotografías. Foi un fenómeno aquel libro, como se vendeu. E claro, son unhas anécdotas, libros que lo compran, pero así, de vez en cuando. Pois dito queda, decimos ao alcalde que... Xa estuve con Javi, pero, bueno, dixo que sí, a ver. Si fai grabado caso. está, No, claro que grabado está, enseño yo que vas a mirar. Nada, pois, moitas gracias e que vaya todo ben. Esperemos. Gracias. Vale.